a esta cita xa estamos aquí unha compañía de teatro de Narón de Leuma temos unha estrella y vos ven a la mía pero bueno, podemos hablar de tres actrices Señoras, ya empezó, tienen que callar. Decir que co apoio de Vicente, co apoio tamén de unha parella que anda por aí, somos capaces de montar este tinglado, que é un nome da compañía. Ahora que vamos a ver, eu xa ten varias veces, o inconveniente, vale? Unha comedia dramática que dura aproximadamente 1 hora e 20 minutos, ya que non é moi precisa a duración do espectáculo. Esperamos que disfrutedes. A advertencia de que apaguemos os móviles durante a representación, eu dixera que se alguén non sabe apagar o móvil, o recollemos, o metemos aí, porque como non vais a falar durante a representación, os entregamos cando remate o espectáculo. Pero para que non soe ningún móvil durante a representación e que todos podamos disfrutar do espectáculo. Moitas gracias. Pois aquí estamos xa. Oye, vaya maneira de chover, como sei. Espera un momentiño que vou abrir as cortinas. Que non entendo porque a xente ten a maneira de ser todo pesado. Pase. Que te parece? Todo tal cual que dixera, para que vexa que eu non ando con trapalladas. Pero mire, achéguese ao balcón, achéguese, non teña medo. Que? Unha maravilla, Pois mirá comigo que as vistas son extraordinarias. Mire, a pesar de estar o día nublado, pódese ver hasta a capela de Chamorro. Fíxese ben, gusta. Tamén a vende. O que Chamorro? Que graciosa é. Encanta a xente con sentido de humor. Meu pai sempre decía que ese era o sexto sentido. Pobre da xente que non se ríe de mí. En cambio, para a miña nai, o sexto sentido era o sentido común. Pobre da xente que se ríe de todo. Divorciáronse 2 días antes de que eu cumplira os 9 anos. Non te parece curioso? É que, a ver, que te parece? Importa que se remato de vela antes de responder? Ai non, por suposto que non, mire. O cliente sempre o que manda. Pois vamos alá, mire. Mire, o salón, evidentemente, precisa de unha boa reforma. Unha reforma integral. Pero, convirá conmigo que o piso no seu conjunto ten unha boa feitura, teitos altos, balcóns señoriais, unha boa orientación e... Cantos metros cadrados ten? Espera un momentiño que vou mirar, un momento. Metros cadrados... Espere... sí, aquí está. Ten 100 metros cuadrados. Pero refírome ao salón. Bueno, a ver, o salón é bastante amplo, pero non sei a medida exacta. Pero, bueno, se
se o queres saber, eu... Pode me dir. Se queres saber a que Con ese metro. sí, además, mire, é que eu non trago nada, Non deixo. Miro, non, Deixo. Da igual. Vale. Bueno, señorita, pois mire, a casa ten pasada hai 2 anos aproximadamente. Iso é unha cousa moi importante. Nos edificios vellos hai que ter moito cuidado, nunca se sabe o que... Calefacción, Central, porteiro, físico. Oxe, eso é unha auténtica milagre. É un oficio en decadencia. Quen quere ser hoxe porteiro na actualidade? Que non quere ser nai, porque además é un traballo pouco valorado. e canto se paga de comunidade. Bueno, é que a cantidade exacta non a sei, verá, é que eu levo tempo neste traballo e... Non me diga. A ver, eu penso que o recibo non é moito, porque son edificios vellos, pero mire, eu chamo a máis tarde e digolle a cantidade exacta. O que sí sei que vai incluído é a calefacción. Eso sei lo con certeza. Ben, podemos... Sí, por suposto. Mire, chamame da Xencia. Pode botar unha ollada, vostede, mentre eu contesto. Sí, xa estou aquí, sí. Xa yo contei todo, quedou tan tranquila e quiso ir ver o piso de seguida. Non sei. É un pouco seca, sabe? Sí. Moi seca, diría eu. É que non sei, non lle dou collido ao punto. Si é co tempo, yo non o tempo. Ois, pois claro que vou pelexar, Se esta merda de piso non se vende, é polo que non se vende, non porque eu non sexa competente. Vale. Sí, chamote máis tarde. Ata logo. Ai, xefes. Vostede non socia. Non, eu son xefe. Ben. Bueno, que? Quere botar outra ollada? Non é necesario, xa o vin todo. Bueno, pois mire, señorita. Convirá comigo que por este prezo non vai a topar nada mellor. É un bo barrio, vostede sabe. Sei non. E tamén sabe a como está o metro cuadrado. Se multiplica os 100 polo que... Sei non tamén, é un prezo especial. Bueno, é un prezo especial tendo en conta o inconveniente. Iso. Se non fose polo inconveniente, o seu valor sería... O dobre. Mire, isto comentei yo antes de subir. Sí, comentoume antes de subir. Xa me parecía. Perdone, si é certo. Mire, esta porta... É un armario. Espera un momentiño que debo de ter a chave por aí. Non, deixo, non fai falta. Un armario non é máis que un armario. Ben, e que idade ten? E cantos me botan? Perdón, refírese a... Claro, refírome a ela. Pois ten 73 anos, ainda que non os aparenta, Non é tan maior, o meu avó ten 84. Xa, pero seguro que o seu avó non fuma como un carreteiro, nin bebe como un cosaco, a pesares de levar 2 bypass no corazón. E os médicos que lle din? Os médicos teñen determinantemente prohibido beber fumar, pero que ela non fai caso. Enténdeme, desa maneira, A ver, importaría rematar as frases. non, desa maneira, está sempre en contra, ti di sí, pois eu digo non, enténdeme. E que te parecen as condicións? As condicións está encantada. Poder recibir todo ese dineral e vivir na tua propia casa ata o derradeiro intro. Bueno, que non creo que sexa dentro de moito, ao ritmo que leo.
Vostede pense. Pero pense ben, e non tarde moito porque hai outros clientes Mire, por favor, non me veña coa estrategia dos outros posibles compradores, e sobre todo de un que está moi, pero que moi interesado. Aforme iso, prego yo. É que é a verdade. Pero sempre é a verdade. Mire, estamos aquí. Por lo tanto, fixo ben o seu traballo. Eu tamén vendo cousas e coñezo o negocio. Ben, e onde está agora? O inconveniente. Ben, agradecería que deixara de referirse a ela con ese nome, porque convirá comigo en que non é moi adecuado. Ben, pois mire, a señora Novas está dando un paseo. Fainos sempre que tranos unha visita á súa casa. E que? Quere que botemos unha última olla? Suficiente, xa vin todo o que quería, podemos marchar. Ben, pois entón imos. E segue chovendo, seguro. Achego a algún lugar? Non, irei camiñando. Ai, pois eso está moi ben, caminar aclara as ideas. Xa teño as ideas claras, a que podemos asinar. Lola, soy Sara. Xa, pasa, filla, pasa, Vai enseguida. Lola, por favor, non tarde moito, que o tráfico está fatal. O tráfico, un asunto terrible o do tráfico. É que deixei o coche mal aparcado. Xa se encarga Ricardo, Ricardo. o porteiro. Está a fin de xubilarse. De que o subiren, mellor dito. A quen lle gusta que lle lembren que xa non sirves para nada. Estaba barrendo a beira rúa cando entrei, creo que non me viu. Ricardo ve todo o que ocurre en 5 kilómetros a redonda. Si o coche molesta, Esa muchacha avisarán. tiene el móvil, me está reflejando el listón en el joder. Se lo deja con su señor. Chiquiña, eres a sensación de veciñanza. Gustan os bocadiños de vento? Fanas as monxas de Ribeiro. Bueno, polo menos iso é o que viajáis. Feitos polas irmás de Valdeflores Ribeiro. Ainda que fía que pida publicidade. Pero como os porque me gusta ver mucho. Pero Lola, Pero senta, muller, senta. non podemos almorzar. Non, Non, e por alguna razón en especial. están nos agardando na notaría. Ah, iso. Molladas dixeronme que estaban mellor. Pois, ti sabes que hai monxas no convento de Viveiro. Tranquila, que non imos chegar tarde. Toma o café. Eres azufre ou sacarina? Porque esa é a gran dúbida existencial do ser humano moderno. As cousas do ser ou non ser pasaron a mellor vida. Agora as cousas son de outra maneira, non veis? O triunfo do continente por riba do contido. Azufre versus sacarina. Tomo sen nada. Quen vea. Era muller que ainda non xogote. Quen vea, quen puder. Ainda que para café o é forte, o de Cuba. Estiveches nada. Non. Ah, Vana, que cidade. Tes que ir. Eu vina a semana pasada. Que maravilla ese malecón. Esas casas tan bellas, pero tan fermosas. Porque unha cousa non quita a outra. Que non crees que o vello pode ser fermoso? Sí, sí. E que? Agradezoche moito que viñeras buscarme. Foi un placer. Teño que confesarche que quería estar a soas contigo. Nunca estivemos soas, tía máis eu. Hai algo que queira decirme? Seguro que non queres un bocadiño de almendras, tan delicio. Seguro. Perdoa, Lola, pero, a ver, acaba de decirme que quería estar a soas comigo. ¿Acaso hai algo que queira decirme? Quere preguntarme algo? Non, non quero preguntarche nada.
Só quería estar a soas contigo. Non che parece fermoso estar a soas con alguén? O silencio lévase tan pouco nestes tempos. Tes un pelo moi arregladiño e moi rubio. Estou pensando en poñerme guapa eu tamén. Agora, Non, muller, cando remate de almorzar. pero vas ir a perruquería. Pero ti toleaches. Cóbranos con dineral. E por riba, póñense a cabeza tarumba con tanto balbordo de secador. E tantas mulleres ridículas, lendo revistas ridículas. E opinando da vida da xente ridícula que te xa máis coñecerán. Non, miña ruliña, non. Ai, pero trátame de ti, por favor. Non sufras, muller. Non sufro. Sufres. Non sufro. Sí, sí que o faz. Que hoxe chega tarde. Mira, miras o reloxo, pos cara de non apertas os beizos, cantador. E por riba, vanche salir unhas burras horrorosas. E hai peores cousas na vida que chegar tarde. Sempre me pareceu un pouco respetuoso. Mira, perder o tempo non xa tan mal. Sempre pensei que é unha falla de educación facer esperar aos demais. Ti crees que eu son unha persoa maleducada? Ahora, Lola, o que eu penso é que debería rematar de almorzar e vestirse. Veña, faime caso. A ver, queres que te axude? Non! O que quera que te sentes. Gracias. Cando o teu reloxo marca as 9, estamos saindo pola porta. Pero en 5 minutos non tes tempo a arranxarte. Ou vas a sair así? Pero ti por que me tomas? Hai casi un ano que non saio á rúa. Como que un ano? Non estiveche uns días na Habana? Mira, dixen que vin a Habana. E tamén vin a Australia e Hawái. Que bonito Hawái cos seus volcáns. Ainda que para volcáns os do Kilimanjaro e as súas neves eternas derreténdose a gran velocidade. Por certo, viaxei a todos esos sitios que saen na pantalla do meu televisor. Pantalla extraplana de 42 pulgadas. Cando comprei, agasallaronme con rizador de pestañas eléctricas. Se traen o mundo ao meu salón para que vou a sair a buscar nada. Non, miña ruliña, non. Hai moitos meses que non saio á rúa. Nin siquiera cando se aparva da xente traía xente a ensinar o piso. Sabes na carga no segredo? Sí. Un armario non é só un armario, querida. Eu, a verdade, non sei por que os gays queren salir dele. A mí parece me divino estar dele. O meu balcón ao mundo. E a propósito, agradezo-che moito que lle pedises que deixase de chamarme o inconveniente. Non é que me parecese mal o nome. Tiña o seu iso tamén, pero fixo unha ilusión que alguén me defendese. Que parva. Por iso quería estar a soas contigo, sen máis. Era a miña forma de darse as gracias. Pero ti xa ves que eres unha muller práctica de hoxe en día. Non hai que perder o tempo, non, señor? Mal costume. Así que vou ir ao grau. Podes contestarme unha pregunta. Se coñezo a resposta, Para que mercaches este piso? porque me gusta. Iso non responde a un para qué, sino a un por qué. Merqueino para facer un investimento. Un investimento. A curto ou longo prazo? Pois non o pensei, só sei que foi unha sorte conseguir algo a este prezo. Xa, unha sorte. A menos que eu non sexa o suficientemente colaborador. Perdón, E xa lle puñeches data a miña morte. A esta tola quedanlle 2 telexornais. pero eu nunca dixen iso. Ah, claro, porque unha perfecta educación consiste en non decir en que xa máis se compensa na realidade. Pero Lola, Déixame rematar. O que me queda de vida separante destas 4 paredes. A cantos minutos de espera che vais a ir o metro cadrado? Terás paciencia ou terás presa por chegar á meta como esta mañá? sinto moito tela ofendido con algún comentario. A
A mí non me ofendes con nada, por Deus, se eu tivese 6 anos. Pero teño 73. Eu xa estaba aquí, cando o mai non te tiña nin en proxecto. Así que non me veñas a dar leccións de educación. A moita xente facer o que ti fixeches. Para poder conseguir este piso, sí que podería parecerlle un pouco maleducado. Non me gusta nada o ton desta conversa. Que se non queres ver ir a notaría estás a tempo. Ninguén te obrigou a poñer a venta este piso. Que sabes ti da miña vida? Mira, isto é absurdo. Mira, se saes por esa porta, as dúas perderemos algo que desexamos. Pénsalo. Non teño nada que pensar. Esti quen está montando este numeriño. E, dende logo, eu non sei por qué. Porque me gustan as cousas claras. E isto non estaba claro. Agora sí. Eu quero o teu diñeiro para malgastar o pouco ou moito de vida que me quede e ti queres o meu piso para investir, vivir ou sabe Dios facer aquilo. E necesitas que morra nun prazo de... Un par danos. Bravo! E agora seguimos co espectáculo ou baixamos o telón? Nunca me gustou deixar as cousas pola mitade. Imos dunha vez. Imos. Carratuchiña e súa avó van a entrar na frada. E a propósito de aboiñas, a miña era unha muller extraordinaria, cordobesa, de pura cepa. Sempre me decía, niña Lolita, si sales a la calle con unos buenos zapatos y un pelo bien arreglado, siempre serás una señora, porque esas cosas son las que hacen, señora a una señora. Para mí que esta tiña que ser menor de idade. Despois de poñer as cousas claras, de almorzar, bueno, polo menos seguro que non queres un bocadinho da mente. E agora que eu penso? Para mí, que non hai monxas no convento de Viveiro. Vai a merda de publicidade. Pedir perdón. Sinto moito o día da asignatura. Non foi a miña intención rizar contigo. De boas intencións están os cementerios cheos. Que boa cita, non crees? Ben, xa vexo que sigues enfurruñada. Un mes despois? Que va? Os cabreos non me duran máis que un día, os mesmos, quero decir. Agora estou enfurruñada ca comunidade de vecinos. Néganse a instalar a fibra óptica. Seguen R que R coa antea de toda a vida. O presente está na fibra óptica, non crees? É que eu son unha muller de presente. E és unha rapaciña máis de futuro, verdade? Que iso cabocho? O teu futuro. É un futuro rico. Mazapán con chocolate. O médico proibeume comer azúcar e teña glicosa disparada. A doce sensación de ser rica, imagina. Sinto eu. Moitas gracias, pero non tiñas que haberme traído nada. É Nadal, época de agasallos. Non me gustou Nadal. Sabes, teño a teoría de que o inventou o Corte Inglés. O Nadal. Interesante. Moito. Dixeches mazapán. E chocolate. Ou non comer. Que me pode pasar? Que morra. No traerías por iso, non? Ai, Lola, preferiría non facer máis coñas con ese tema. Por qué? A morte é nosa única certeza. E a pesar disso, ninguén quere falar dela. Está aí, á volta da esquina. No meu caso, pode que xa de breve todo.
Malaparte decía: cada vez que un home ríe engade un par de días á súa vida. Ou é por iso que non queres que o faga? Lola, por favor. Queres probar? Non, non, grazas. Sexa, muller, que me estás valendo. E deixaches tan cerrada a porta de dentro? Porque a mí ven unha corriente de aí. Deixei a encerrada. Pois mira ben. Deixei. Mira, outro día cando rifamos, preguntácheme o motivo polo que eu mercara este piso. E dixenche que foi por investir. E si, foi un bo prezo, moi bo. Pero hai un motivo máis. Levo casada 9 anos. Roberto é amable, intelixente, divertido, íntegro. Pero, despois de 4 virtudes seguidas sempre ven un pero. Non estou moi segura de seguir a súa beira. Polo momento estou ben, máis ou menos. Mais ou menos, que romántica. Pero eu non che falo de romanticismo, falo de realidade. A realidade e a tua idade tiña que ser romántica. Cantos anos tes? 39. Sen dúbida. Antes dos 40 hai que ser romántico empedernido. Deixa o esteticismo relativo para os 50. E o desencanto radical para despois da xubilación. Segue. Pouco máis. Mira, non sei se quero seguir con ele o resto da miña vida. Non sei se quero que sexa o pai dos meus fillos. Bueno, sei que me animo dunha vez. Teño a sensación de que a este puzzle faltanlle pezas. Así que me din un prazo de un par de anos. O famoso par de anos. Sí, e se despois deste tempo non conseguín recuperar cierta ilusión. Divorciaraste e viraste vivir este piso. Acertei. Sí, acertaches. E eu son o plan B. Gústame andar sobre seguro. E o teu home sabe que ao puzzle lle faltan pezas. Non. Para que? Pois, quizás para intentar atopalas. Pero as pezas que faltan son miñas, non súas. Ele está ben, non é un home complexo. Mellor. Os hemos complexos só sirven para complicarche a vida. Pois iso é todo. Iso é todo. E por que mo contas agora? Preguntaxeme aquel día, eu non che dixen como eran as cousas. Había un para que tiña razón. Filla, e un mes despois dache un ataque de sinceridade. Que rariña es. Mais ou menos que a ti. Ímolo deixar en táboas. Sentín que debía darche unha explicación. Ti nunca tiveche remordementos. Tomemos unha copa, veña. E a verdade é que teño que marchar, Quito o abrigo dunha vez. Ainda non. Agora é a miña herdeira. Deixa que te coñeza un pouco mellor. En que traballas? A que te dedicas? Traballo nunha compañía de seguros. Ah, daí ven a tua afición ao risco. Sempre fun así, sensata. Mira, che prohibiu o médico beber. O médico prohibeume todo aquilo que poida producirme o máis mínimo prazer. E que clase de seguros vendes? Pois, adiviña, Coches, pisos. pensei que eras máis perspicaz. Non, Sí, non. sí. A nai que te botou o mundo. Seguros de vida. Doce o caso, S.A. 12 o caso S.A. Vai a xenio de publicidade que inventou iso. En fin, a morte perségueme o meu destino. Bueno, en realidade é o destino de todos. Brindemos polos seguros, pola seguridade e polos doces e amargos ocasos.
Non acostumo a beber alcohol. Vai, a mi sensatez volveu á cidade. Ben, dixe que non acostumo, pero ben, un día é un día. Non che parece divertido lanzarse aos pecados de dous en dous? Pero non che prohibiu o médico ver fumar tamén. Non che dixen que me prohibira todo aquilo que me poida producir o máis mínimo prazer. Estás xogando coa tua saúde. Para o carro un momentinho. Se os médicos me dan por desahuciada, quen son eu para levarles a contraria? Non sei o que me queda de vida, pero dende logo que me quede, uno vivir a miña maneira, punto e final. E agora sigamos con Ricardo. Conta-me como o coñeciches. Pois mira, nada de outro mundo. No aniversario dun amigo común. Caesme ben, ti a min máis que ben. E que tal se nos vemos outro día? Mira, ao parvo xa levamos xuntos 2 meses. Queres que che presente aos meus pais? Merqueche está nel. Boda por todo lo alto, lúa de mel en Acapulco, primeiro aniversario, segundo, terceiro. Ai, sinto non terme lembrado de a data, amor. Estiven tan leado. Tranquilo. A mí tamén me pode pasar. E pasa. E cando volta a pasar, xa non me importa. E sen saber por qué, este mercado un piso, por si acaso. A eso chamolle eu un resumo de categoría. Brindemos por el. Contame algo do teu home. De Vicente. Sería moi longo. É que fai tempo que ollo o reloxo con ansiedade, compras de Nadal e de Teño unha cita de traballo. Vaya, as enrevesadas pólizas cheas de letra pequeniña agardan para ser vendidas ao mellor ofertante. Merquei un piso, debo a forrar para pagalo. Un piso, que sorte. É bonito. Ben, pode quedar ben con alguna reforma. Demasiados tabiques para o meu gusto. Pois tíralos, muller, fora tabiques. Ou hai algún inconveniente? Sí, espero que por moito tempo. A non ser que Ricardo... Pase o que pase con Roberto. Vai, agradezco a prórroga, ainda que te aseguro que estou preparada para que remate o xoviño. Sabes, é a primeira vez que falo con alguén de algo que non sexa traballo. É a primeira vez que falo con alguén da crise con meu home. Benjamin Franklin decía: dous poden guardar un segredo se un deles estivese vivo ou morto. En este caso, morto. Sabes por que te confiaches a mí, Sara? A veras, daríasme algo para o dor de cabeza? É que non levo nada no bolso. Sí, muller. Queres aspirina, eferalgán, neurofren... Ou queres algo máis espectacular, tipo nolotil? Con unha aspirina estaría ben. A ventaxa de estar xubilada é que podes traficar con todo tipo de drogas sen acabar na cadera. Son efervescentes e fan menos dano ao estómago. Porque se un tomas un e arranxaxe un problema, pero logo vanse outro problema por culpa dos chamados efectos secundarios. Ai, a vida é unha maldita partida de ping-pong. Ai, grazas, levo varios días con dor de cabeza. Esa parede. Cal? O que acabas de guardar no bolso? É o meu móvil. Xa, eu son Lola Flores. Pero, perdoa, pero non tiven tempo a poñer a miña bata de cola. Na teletenda anuncian un metro modernísimo, con unha necesiña vermella, e costa 39 euros. Lola, E por riba agasállente cunha faixa térmica. Lola, eu... Estabas medindo o salón? Sí. Nunca cheguei a saber o tamaño exacto e quería... Medilo? Sí, medilo. E por que o fas as agachadas como unha delincuente? Porque non sabía como decircho sen parecer un pouco... Vaya, soltasme toda esa historia da honestidade, do arrepentimento, cos cariñas de santiña... Dama de vergoña que te sentara mal.
E dices, espero que por moito tempo. Está ben. Non sei que decir. Mira, e cando me dou media volta, puñalada trapeira. Non digas nada, anda, non digas nada, non os tragues máis. O silencio é a única saída digna para unha mentireira como a ti. Se queres medir o salón faino, pero diante de min, contras. Non teño nada máis que medir. Pois entón vaite, estate atenta ás meteorolóxicas. O día menos pensado vou chegar unha boa nova. Pois non quero marchar así. Estou farta. Non queres que te trate sin ningún tipo de miramentos como unha persoa adulta. Pero todo dentro dun orden. Pero ti de que vas? Sinalasme co dedo e diseccionas todo o que fago ou deixo de facer. Porque non vas coa verdade por diante. Ai, de ti si, que me contache da tua vida, que compartiche comigo. Pedícheme perdón pola rifa do outro día. Recoñeciches, aínda que sexa por un intre, de que ti tamén tes defectos. Quen te crees que és? Mis percepción. E escoítame. Non, agora escoita ti. De acordo, hai cousas nas que me tin a pata, pero polo menos son consciente diso e intento rectificar que moito máis do que fas ti, agochada nese armario como unha traza, agardando que os demais saquen as súas miserias para tomar nota delas e logo refregarllas polo fuciño, usando frases enseñosas e citas trasnoitadas. Vin con boa intención, créalo ou non. Lo que che dixe, dixencho de corazón, créalo ou non. É que non sei por que tiven a necesidade de volver a verte e compartir a miña vida contigo. Non porque me sinto soa, pero ti ainda estás máis soa que a mí. E de acordo, cometín un erro ao non medir o salón diante túa, pero que queres que che diga? Non estou afeita a estas cousas. É o primeiro piso que merco con bicho dentro. Agarda. Que? O bolso. Se volves, que non sexa para buscar algo que esqueciche, senón porque o deseses. Non creo que o faga, verdade. Unha mágoa. A min gustaríame. Xa sabes que estou sempre na casa, fora ou dentro do armario. E non foi a miña intención rifar contigo. De boas intencións están os cementerios cheos. Que boa cita, non crees? Xa o ves, Vicente. Así están as cousas. Sí, non é unha mala rapaza, un pouco pechada. E ten unha ollada tan triste. Sí, xa. Xa o sei que casi non nos coñecemos, pero agora vivo na súa casa. Esta é a súa casa, a que era a nosa casa. Se quere medir o salón, a que ten medo. Ai, non digas parvadas, pero non me coma ninguén. Está ben. Chamarei e volverei da miña parte. Bótote de menos, Vicente. E agora no Nadal un pouco máis. Si, xa sei que é cousa do Corte Inglés. Perdónche, Vicente. Perdónche todo aquilo que non fun quen de perdoarche cando estabas ao meu carón. Equivoqueime, Vicente, equivoqueime. E agora estás aí. Es un buen lugar. Eres feliz aí. Seremos felices aí os dous. E que como xa sabes que eu non che creo nestas cousas. Feliz Nadal, Vicente. Feliz Nadal. Pedir perdón. Sí, pedir perdón polo día que viñeches a pedir perdón polo día... Ai, vai a lea. Pero porque sempre terminamos discutindo. Porque as dúas temos carácter. Sen carácter non hai discusión. Eu adoro o carácter. Logo adoro a discusión. Pois eu non. Considero unha perda de tempo. A onde te leva a discutir? A entender un pouco mellor o outro. Pero para entenderse hai que falar, non discutir.
discutir e falar como un pouco máis de saleiro, muller. Que triste sería a vida sin diferentes puntos de vista. Desconfía de quen sempre te dá razón. Hai gato encerrado. E agora imos discutir. Non o creo. Dous non discuten se un non quere. Coñeces esta? O IBI do piso. Chegou a min, pero te lo que pagar ti. Corresponde a ti que vives aquí. A min, ocupa temporal. Uso e disfrute, así que aseguro-xo. Pagar impostos fanme disfrutar moi pouco. É teu. Pero non me parece xusto. Eu non dixen que fora xusto pagar impostos. Mira, perdón que che diga, pero tes un morro. Mira, se a miña idade non faço que che saia do arco do triunfo para canto. Pero tranquila, miña Ruliña, que xa está paga. Entón, Xa che dixen que adoro discutir. ai, mira, non me gusta nada a tua forma de ser. Mentira. Encántache. Por iso quitaches o abrigo por primeira vez nesta casa. Estás a gusto e queres ser a miña amiga. A tua amiga, por favor, e quitei o abrigo, porque tiña calor. Que pasa? Queres un porro? Que? Si queres un porro, teño María no balcón. Que? Que teño María no balcón. Xa te oín! Entón, pa que dis que? Porque non o podo creer. Tes María no balcón da miña casa. Quen pagou o IBI? Logo planto un drago milenario se me dá gana. Pero ese amigo que ten da rúa. Ui, no hipotético caso de que alguén soubera que iso era María, o máis que podería facer sería subir a pedirme unha pouquiña. Non denunciarme, miña Ruliña. Pero en que mundo vives? Nun mundo legal. Ai, que mundo máis aburrido, filla. Pero, pode chegar? Queres? No, claro que non. Non o quero. Quen pode chegar? Pode chegar unha visita. Ui, sí, como ten tanto movimento esta casa. Algún veciño. Pois invitámolo a unha caladiña. Pero Lola, ti non te das conta que as drogas alteran a percepción da realidade? E ti por que pensas que és todo, filliña? Pero Lola, as drogas só crean problemas. Por que eres tan rígida? Non son ríxida, son consecuente. Consecuente con que? Oh, cos meus principios, cos meus valores, coa miña maneira de entender o mundo. Para entender o mundo hai que meterse na cabeza do lobo, carrapuchiña. Non abras. Ai, non abras. E perderme a túa cara de horror? Xamais. Hola, Hola, boas. feliz ano. Acórdase de mí. Imposible esquecerse, mira que eu intentei, Adiante, estás na súa casa. Ah, é vostede. Sí, merquei este piso. É que non sabía que vostede oín a señora ian ser tan amigas. Sí, que... Ben, e que tal van esas ventas? Ai, as dos pisos non van, sabe? É que agora xa non me dedico ao mundo inmobiliario. Unha gran pérdida para o sector. É que tiña vostede razón, sabe? Non era o menos. Non era o menos. Pero teño moito traballo. Tive moita sorte, sabe? Surdiu-me unha oportunidade boísima. Mire, meu cuñado traballa nunha multinacional e precisaban executivos especialistas na distribución. Comerciais, non é? Sí, isto, comerciais. Entón, claro, pois eu estou aproveitando os antigos contactos da xencia para promover o produto. Oístes falar de Wellington? O do que? Quen? A ver, que produtos son eses? Os mellores do mercado, americanos. E convirán conmigo que americano é sinónimo de calidad. A gama de produtos Pasa algo? Wellington, non,
Sí. Non, non. Iso. Isto non é, non. Iso É é un porro, que? Lola. Hai moito que non fumaría, E de seguida bebí. Pois non fume. Son unha caladina, muller. Pero que boa está, que saborcillo ten. Colleita propia. Mire, eu na miña casa teño unha maceta maravillosa. Pero non vai unha vaga. Pobre, que viaxe levou. E vostede ten? Non, grazas. Tomate esta barriga. Bueno, pois ben, como lles decía, a gama de produtos Welling. Que mareo, que mareo máis largo, que máis fulminante. Pero estás caído. Eu non, eu estou xenial, pero verdadeiramente xenial. Eso que levo uns días que mellor non contalo, porque se o conto é que eu estou baixo a caúna. Non acabo de atopar o meu lugar no mundo. E na vida hai que facer algo de proveito, según digo os que saben do asunto. Plantar unha árbore, escribir un libro, ter un fillo. Eu non di ninguna. E que eu sempre funde conformeime así sempre de vivir e tentar ser feliz. Pero agora faiseme pouco, E son unha fracasada. Sí. É que eu nunca fui de pensar no día de mañá. Sempre fui máis pois de pensar no día de hoxe. O tiña máis cerca. E convirán comigo que é moito máis sinxelo. Ai, miúda parrafada te deslarguei, Non, bueno. Oi, espequecha. Estou pensando. Por que non lle amosas as túas Wellington á señora do primeiro ben? É que eu quería que as viran vostedes primeiro. Ela sempre saca a pasear os canciños ás 3. E agora, vostedes non lles importa que van. Para nada. Va, pois entonces vou, e logo volvo. Vas, contaslo todo e logo volves a subir. Eso, ata logo. Ata logo. Pero que boa está esta María. Drógala en casquetas de unha veciña. E que querías? Que curáramos toda a gama de produtos Wellington? E cando volva? Hoxe xa non hai bromáis a porta. Duas visitas é como un exceso para esta casa. Ben, xa entendí. Voume. Non quero molestar máis. Ti non molestas, vale? Vale, pero vai ser mellor que marche, non? Xa nos disculpamos mutuamente e xa non hai máis de que falar. É tarde. O reloxo, sempre estás co reloxo. Pero é que é tarde, é hora de comer. E que? Pois que eu teño fame, ti terás que comer. E que acaso non podemos comer as dúas xuntas? Xuntas. Sí, porque non? Somos amigas. Cando menos a ela parecémoste. E sabes, unha case sempre acaba sendo o que parece. Pero non somos amigas, somos... Que? Somos... Que? Ai, nin idea. Pensémolo durante o almozo. Queres que poña carne ou peixe? Peixe. Tamén, poñerei carne.
Teño as visto máis rápidas. Eu me lo rosbonas, queres calar, vas conseguir que me enfade. Veña, xa. Veña. Lola. Lola. Lola, isto non ten gracia ninguna. Menuda cara que puxe. E que cara queres que poña se pensaba que... Que? Arriba nun día como hoxe, ese idiota. Que mellor día para deixar este mundo cruel que o día do meu aniversario. Sería perfecto, a cuadratura do círculo. En fin, vexamos como quedou a túa decoración. Iso é todo. E que esperabas, o carnaval de Río? Moitas gracias, non sei por que te molestaste. Pero eu sí. Levamos 2 meses co mesmo tema. Hai tantos anos que non celebro unha festa. Se chego ao meu aniversario, sería tan maravilloso celebralo. Así que non me veñas agora con lerias. Casi me volvo tola para atopar esta noxente agrilanta. Que sería un cumpleanos sin unha grinalda. Non todos os días cumpre unha 74 anos. Pois non os aparenta. Ai, pois teños, un detrás outro. Mellor dito, un enriba outro. E agora... Non pretenderás que me poña iso. Que sería unha festa de aniversario sen gorriña. Nunca me gustaron estas cousas. Dame mala espiña. A mí non me importa, aquí todas son ninguna. Vas facer fotos? Dubídalo. Sí, que sería... Ademais, teño que estrear o meu smartphone que me autorregalei pola miña onomástica. Comprei na teletenda e agasallaronme cunha almofada cervical. Un chollazo. Claro que agora que son rica, a verdade é que todo me parece un choque. E ti para que queres unha cámara digital se nunca saes á rúa? É que acaso non se poden facer fotos aquí dentro? Ben, xa sabes a que me refiro. Mira, non é sexa tan realista que non se leva. Cada un construye o seu mundo donde máis lle convén. E o meu teño aquí. Mira, vámonos poñer así. Como Telma e Luís o día que van a sair de viaxe. Encantoume esa película. A ti non? Sí, tamén. Ai, ben, o final non é. Pero o final posible, a liberdade. Ai, a morte e a liberdade. Nalgúns casos, sí. Pero non falemos do tema tabú desta familia. A ver, o paxariño. Como podes manexar tan ben estes aparellos electrónicos? É porque había de manexalos mal. Ai, non dixen nada. Adiante, dío. Que diga que é. A xente da túa idade adoita manexalos mal. A xente da tua idade adoita manexalos mal. Pois non. O que lle pasa a xente da miña idade é que lles gusta que lle dian as cousas feitas. E din, estos aparellos modernos, e sempre hai un alma caritativa disposta a ver. Pero non é que non saiban nin que non poidan. É que non queren. Mira que guapas. Mandarechas por WhatsApp. Por WhatsApp? Sí, sempre quixen ter un smartphone, e internet, que velocidade, cantos megas. Que non deberías de gastar tanto porque nunca se sabe. Nunca se sabe. Pero que estou salteada, nena. E non fai falta como repitas cada 5 minutos. Ai, pois entérate dunha vez. Eu non teño herdeiros. E non lle penso deixar un euro a ninguén. E moito menos ás monxiñas de Viveiro por estafadoras. Pois con tanta tecnoloxía que mercache, vai che parecer un fósil o regalo que che trouxe. Ai, damo. Que é? Felicidades. Abreo se o queres saber. Un ventilador. Non. Xavier, moitas gracias. Aquí estou un inferno no verán. Xa o verás cando vivas aquí. Sexa cando sexa. E agora, a torta. A ver, está na neveira. Non, traíela aquí. Eu non trouxe ningunha torta. Como que non?
Ti quedaches en comprar. Non, quedache en facela ti. Eu? Sí, ti. Unha torta? Ti, sí. Nin nos teus millores sones. Pois vaya faena. E agora? Vai a merda. Sempre podes soprar as vellas en riba dun dos teus bocadiños de améndoa. Que é unha festa de aniversario sen torta. Sabía que era mentira. Non, picaches. Non. As rapazas como a ti nunca esquecen algo así. Ai, mira, Esa caixinha aí. non vou caer na estúpida tentación de preguntarche como son as rapazas como a mí. De que é? De nata e chocolate? Como son as rapazas como a mí? E contéstame. As rapazas como a ti nunca esquecen as súas obrigas. As rapazas como a ti sempre saben o que teñen que facer. As rapazas como a ti saben cal é o momento, cal é o lugar, cal é a maneira. As rapazas como a ti son capaces de prepararlle unha festa a unha doente que non ten a ninguén máis no mundo. Ia decir que non ten donde caerse morta, pero preferín usar outro termo dado o delicado do contexto. As rapazas como a ti amósanme que, a pesar dos meus receos, merece a pena seguir confiando no xénero humano. Sí, e de nata e chocolate, pero só podes comer un cachito, Que logo subicho o azúcar Que che pasa? Nada. Como que non? Estás chorando. Non. Pero como que non? Ben, sí. Ai, se sei que te posa así, non te explico como son as rapazas como a ti. Roberto ten un amante. Imagino que esas son as cousas que lles pasan ás rapazas como a min. Queres que falemos diso ou facémonos as de covas? As de covas, que non quero estragar esa festa. E esa festa, vale, ti non estragas nada. Contame. Pois, nada do outro mundo. Collos o seu móvil para facer unha chamada e non o podes evitar. E vas mirar as mensaxes. E descubres unha que non deberías ter descoberta. Un erro. Foi un erro. E o erro chamase Sandra e é unha compañeira de traballo. Como ves? Normal. Normal. Sí. Moitas veces os compañeiros de traballo non saben que facer e líanse uns con outros. Non. Pois deberías, que relaxa moitísimo. Vaya. Así de simple. Sí, así de simple, que problema hai? Levades 9 anos xuntos, e perdóame que che diga a expresión, pero a el pícalle. A ti non che pica? Non. Sí, e rascase. Que parece ben? Pareceme normal, xa xo dixe. Se chego a saber que o ibas a tomar así, non che digo nada, porque a verdade non está sendo de moita axuda, Oh, meu Deus, leado con outra, que cabrón, ponte as maletas na bolsa e aquí a pensadura. Iso iba a ser de máis axuda. Pero de verdade que non lle das valor á palabra fidelidade. Non, non lle dou valor a ninguna palabra. Que son as palabras? Conceptos, intencións, justificacións. O que contan, miña nena, son os feitos. O so feito que está con outra. Non, o feito grave determinante que ti non sabes se o queres. Sí que o quero. Iso non é o que decías o outro día. Ben, pois dime conta de que o quero. Non. Díchete conta de que o podes perder, e iso é o que chamola, querida. Ao mellor. Pero iso non é amor, iso é medo á soidade. A ti que che pasa? Nica tiveche medo a estar soa. Sí, tíveno e teño. E sabes por que me quedei soa? Porque me quedei soa xa hai máis de 30 anos. Porque eu non souben perdoar a Vicente. Non souben diferenciar entre a palabra fidelidade e amor. E mandei-o a paseo. E perdín o amor da miña vida.
porque eu estaba namorada del e ele estaba namorado de min. E que alguén a quen quere se deite con outra non significa nada. O que contan son os feitos, a fidelidade ao amor e aos sentimentos, e non a un concepto trasnoitado e carta de posesión, que o único que nos fai é sentir infelices. E por esa razón é pola que non teño ganas de vivir, porque non teño ninguén ao meu carón a quen lle importa se tiro para diante ou me quedo teso. E ainda que non o creas, non o queiras reconocer, a ti tamén che pica. Venga, todo de grilata. Venga, a ver, como morrillo, venga, como morrillo, vamos. Venga, sí, vamos. Venga, a ver, pon puñas aquí, venga. Venga, a ver, vamos a ver, venga. Agradezo cho moito, pero parece excesivo. Puxeches 47. Sara, ainda estás a tempo. Ainda estás a tempo, Sara. Ti crees que podes parar o mundo con un mando a distancia e volverlo a poñer en marcha cando che veña ben? Pénsalo. Pensa o que queres facer. A ver, vais a derretir a cera. Ainda estás a tempo, Sara. Agora non, outro día. Oxe, Sara, oxe, sempre oxe. Hoxe doime a cabeza. Sempre che doi a cabeza. Non me extraña que o teu marido teña unha mano. A ver, Non, que sería unha socada de velas nas luces sen apagar. De acordo, pícame, pero eu non lle puxen os cornos. Pois máis parva que es. A ver, veña, imos deixar o tema. Veña, pido un desexo. Sara, Que... podo dedicarche este desexo. Pero os desexos de aniversario son para o mesmo. Pero a mí dá má gana de dedicarcho a ti. Ai, pois fai o que queiras, como sempre. Ao soprar estas velas, desexo que Sara se rasque. Ai, que horror. Ben grata. Hecho unha moza excelente, hecho unha moza excelente, hecho unha moza excelente, e sempre os llevamos. Lola, vas a empezar cos teus xoguiños. Lola, non queres un pouquinho de auga? Lola! Ai, meu Deus, Lola! encantada de volver á túa casa, encantada de volver a verte, encantada de volver a ver a ela. Ora, E non o podo creer. Nin eu, pínchame e non sangro. e agora xa non vendo produtos buenos, tú.
Ahora conduce unha ambulancia. Irás comigo, isto é unha verdadeira casualidade. Leva todo o camiño con un cachondeiño que vamos. É que, miña Paruliña, eres a única persoa que coñezo no mundo que di esa palabriña. Convirás, convirás. E que herdanza do meu pai? Teu pai era do sentido do humor. A do sentido común era túa nai. E vostede como sabeis? Porque Lola sempre o sabe todo, e o que non inventa. Un pouquiño de respeto, que ainda estou convaleciente. Onde vas? Ao baño, ao meu baño. Pero precisas axuda. Non, se un dos bypass volva a fallar, prometo xa subirás. Senta. Ben, e que tal este novo traballo? Bueno, mire, señorita, vamos a ver. Con sinceridade, eu non me vexo toda a vida de aquí para lá, de lá para aquí, con esa silviña no tempo, sabe? Pero así todo outro día pasei no mal, pero mal. Sí. Morreu un rapaz. Ia na moto e pá, encaixouse contra un camión. Non tería máis de 15 ou 16 anos. Estiveron máis de media hora intentando reanimarlo, pero que nada, é que non houve maneira. Como é a vida, Estás, e de súbito estás, xa non estás. E sin nada entre medios. Así que decidín que teño que facer algo que me encha, que me guste. Eu sempre soñei con ser artista, sabe? Se vostede soubera de alguna cousa, Estarei atenta. porque, mire, vostede xa sabe que eu valgo igual pa un roto que pa un descoñecido. E, por certo, mire, como vai a súa espera? Por case todo, vai a saúde que ten. Os médicos non acertaron nada con ela. Bebendo, e fumando, hasta María. E mire, terá unha pouquilla por aí. Non hai, comeu na o gato. Ai, pois que mago, porque estaba boísimo. Bueno, e vostede precisará dunhas pólizas de seguro médico? Non, grazas, non. Bueno, pois entón vou sabe. Bueno, pois ata logo, vale? Ata logo. Ai, mire, precisará dunha enciclopedia. Grazas, non, grazas. Ata logo, ata logo. Ai, Loliña, sinto non ter ido visitarte tanto como me gustaría, senta. Non tes que excusar. Estive un pouco leada, sabes? As malvadas pólizas. Non foi por iso. Ricardo. O de Roberto está solucionado. Vai a perdonarche a súa infidelidade, bravo. Non fixo falta. Quero divorcio. Como? A súa amante está preñada. Como? Queren casar e vivir na nosa casa. Coño! Si poderías decir algo que non sexa coño. Se encontro algo medianamente coherente, xuro que o direi. E por certo, non fai falla que morras. Estou vivindo nun apartamento que aluguei. Véxote moi enteira, filla, moi positiva a pesar de todo iso. É que agora hai outra cousa moito máis importante na miña vida que Roberto. A ver, non sei como empezar. Podería facer xa versión larga, detalle a detalle, informe a informe, pero mira, prefiro aforracho e aforrarme. A ver, vou ser breve. Ti lembras as miñas dores de cabeza? Non son por culpa do estrés, é por culpa dun tumor do tamaño dun chícharo que teño por aquí nalgún sitio, do que nin sequera son capaz de repetir o nome. Fixeronme todo tipo de probas, por eso non pude ir verte con demasiada frecuencia. E non quería decirche nada ata que non estiveras de volta na casa, porque ti
e xa tiñas abondo contentar do mar as túas válvulas. Vamos verano. A semana que ven. Así, de súpeto. Segundo os médicos, non hai tempo que perder. Pode que saia ben, es nova, o teu corpo responderá, ou pode que saia mal, porque é unha zona moi delicada e calquera complicación pode resultar fatal. Pero que se non o fago, pode que non chegue viva a fin de ano. A fin de ano. Outro día, len unha cita de John Lennon. A vida é aquilo que che vai sucedendo, mentras ti estás ocupada en facer outros planes. Que boa cita, non crees? É dicir, estou asustada. Sería pouco. Estou aterrada, porque non me entraba nos meus plans, porque só tiño 39 anos e sempre pensei que cumplir 40 ou os 50 ia ser un trago ben difícil. E mira, ao mellor non teño que pasar por iso. Pois é o que me afogo. Así que xa ves, Roberto pasou a un segundo plano, igual que este piso, igual que todo aquilo que consideraba a miña vida. E que parva foi. Que parva! Tanto buscar a peza que faltaba para armar o meu rompecabezas e mira aquí onde estaba a peza. Podes facer a bolsa e poñer unha lavadora. Ainda que penso que non teño detersión. Non me preocupes, Non, Sara, non é xusto, non é. Estas cousas non deberían pasar. Tranquila, Dona, tranquila, Dona. Hola, ¿cómo te llamas? Buenas tardes. ¿Cómo te llamas? Chámome Manuxa Xunqueira, pero o meu nome artístico é Mary Xu. Mary Chu, ¿qué vas a hacer, Mary Chu? Vou cantar. Vale, o escenario é teu. Vale, gracias. Me miraste con ojos de gacela cuando fui a buscarte en mis 600. Me pusiste cara de pantera cuando viste aquel coche tan pequeño. Sabes bien que soy hombre del campo y que solo tengo un descapotable. Cuando vaya a verte el próximo domingo, lo llevaré para impresionarte. Tengo un tractor amarillo, que es lo que se lleva ahora. Tengo un tractor amarillo, porque está de última moda. Hay que comprar un tractor, ya lo decía mi amigo, que es la manera más barata de tener un descapotable. Vale, ya te llamaremos, ¿vale? Teño as visto máis rápidas. Eu menos rosmonas. Que é para hoxe, guapa. Ou sais dunha vez, ou tiro esta piruleta no xente e fumo un cigarro como Deus manda. Siento-me ridícula. Ridícula fucheo sempre, que o saibas.
Contenta. Pero non demasiado andar, filla. A ese estilo, como dixo Séneca, o estilo é un estilo do pensamento. Pues ya me gustaría a mí ver a Séneca con esta perruca. Pero si estás divina de la muerte. Dices, Sí. bueno, ti tamén estás divina. Bueno, pero que eu a pouco que me poña luz cunha barbaridade. Pois eu síntome ridícula, a verdade. Bueno, ridícula fucheo sempre. E deu xa razón. Mercar este piso contigo dentro é o mellor exemplo. Mira. Ui. Hola, dona Lola. Hola, vos. Trouxeron este paquete para vostedes. Moitas gracias. Pasa. Sí. Deixaron este paquete para vostedes, dona Lola. Pero a mí non me chames donas. Xa, pero é que Porque- a señora do primeiro B quere que chame así a todos os veciños. Bueno, porque a señora do primeiro B aínda non se decatou de que Franco está morto. Hola, Hola. que tal? Perdoe, non a recoñecín O pelo. Si, iso por pelo. Que tal se atopa? Ben, un pouquiño mellor. Vale, Ben, vou dentro a cambiarme. vale. Sí, nena, sí, vai a cambiar. Estáis todo un pouco... Sí, fuches un pouco... De verdade, unha nunca as súas sabe como falar destas cousas, de verdade. Que tal con naturalidade? Mire, é que é unha boa rapaza, eu de verdade espero que se poña boa pronto, Sí, porque é unha boa rapaza. sí, sí, sí que o é. E vostede tamén o é, sabe? Unha boa rapaza. Unha boa muller, sabe? De verdade. Porque eu estou moi, síntome obrigada con vostede, de verdade, polo moito que me ajudou, Como te me poñas a chorar agora, fago que te voten na próxima xuntanza de vecinos. Eu estou emocionada, de verdade. É que moitas grazas, de verdade. De nada, Pequeche. E polo menos gusta o teu traballo. Sí, sí, que é moi levadeiro. E por riba, ademais, teño piso de baño. Teitos altos, balcóns señoriais e unha boa orientación. E 100 metros cuadrados. Nin máis, nin menos. Mireunos como un metro ultramoderno que sempre leva agochado no bolso. Sara, mire, quería decirle unha cousa. Vostede está guapa, con pelo e sin pelo. Porque vostede é guapa. Sabe, Sara? Enténdeme ben. Guapa onde hai que ser guapa. Moitas grazas. De nada. E agora voume, que teño moito traballo na portería, sabe? Vale, ata logo, Pequeche. Ata logo, ata logo. Moito traballo. Hai que ter valor. Non vin a ninguén na miña vida máis folgazana. Xa sexa de xente inmobiliario, de vendedora a domicilio, de condutora de ambulancias e agora de porteira. Mira, é que mercache agora en Armazón. Séntate, Choco. Quererás dicir que mercamos as dúas. Nos, Sí, senta. non me lo sentaste, un mellor de pé. O médico díxoche que non cansaras. Pero non estou cansa. Pois entón, eu tamén estou de tempo. Ben, sento logo. Mira, ocho decir do tirón, a recorcio como envolven. Voucho decir do tirón que xo teño ensayado. Tendo en conta que non vas morrer, polo menos de momento. Grazas. De nada, Romina. E como parece que eu tampouco vou morrer. De momento. Moitas gracias, Romina. Nada, para que están. Sáquenmo da cabeza, da boquiña. Para que están as amigas. Pois, como eu deixei todos os vicios, o tabaco, o alcohol,
e algúns vicios máis que tiña por aí. E iso pode que faga que vivan uns aniños máis. As túas 3 válvulas. E máis agradecemos, cho. Vale, moitas gracias. Pois, tras todo o dito e exposto, creo que chegou o momento de tomar unha salomónica decisión. Queres que veña a vivir contigo? Non. Ah, cría. Pois creías mal. Ai, perdoa. Porque che gusta estragar os momentos máis emotivos. Tamén me estragache ti a min a sorpresa do ventilador. Mas vas comparar o ventilador con isto. Está ben, a ver, tío, veña. Agora non me dá gana. Veña, Lola, veña. Que non? A ver, muller. Que non? A ver, veña. Vale. Sara, queres te vir a vivir comigo? Agradezoche moito, non sabes canto. Es encantadora, divertida, xenerosa, vital. Despois dos apagos seguidos sempre ven un pero. Pero mira, eu non sei o que me agarda e non quero ser unha carga. E quen sabe o que nos agarda, miña Ruliña? Quen sabe o que nos agarda hoxe? Dentro dunha hora ou dentro de un minuto? Eu agora, por exemplo, xa debería de estar no cadaleito dende hai meses. Dime que sí, por favor, porque mira, se non te vas a vivir comigo eu vou morrer do disgusto. E despois de todos os xeitos vas ter que vivir aquí. Ben, como unha condición. Por que te ríes tanto? Porque sabía que me ibas a pedir iso. Ibas tirar todos os tabiques. Non o sabías. Sí. Dous polo precio de un. E agasallaronme con un pelador de aguacates. Estou a falar en serio. Non teño idade para andar con barbadas. Non quero inconvenientes na nosa relación. Pero agora. Agora, Sara, hoxe, sempre hoxe. Pero máis adiante, muller. Non, Sara, non. As cousas hoxe, sempre hoxe. Pero aí estás tola, Non, non estou tola. Estou viva. Estás viva. ¡Estamos vivas! Vamos, vivas.